Bueno, boas tardes. Vamos a inaugurar o acto este. Vai ler aquí a Cati, unha compañera, unha amiga dos que estamos expoñendo aquí, ou parte dos que expoñen aquí, vai non ler o texto do folleto este que podedes escoller aí despois nunha das salas que hai, todo o coller. Alguma xa de xente xa o tenías. Cando queiras, Cati, va. Vale, o sea que eu, que sepades que non son a Silvia Fiallega Lorenzo, pero bueno, son admiradora de todos os artistas. E ela, as súas verbas son estas, non? Corgomo Arte retorna cunha nova edición para buscar un camiño de esperanza nuns tempos que parecen non ofrecernos saída. Pero aínda mantemos a fe na capacidade da humanidade para topar novos camiños e abrir fendas polas que deixar pasar a luz. Daí o título. A través da arte queremos saírnos da senda marcada polo argumentario unívoco que nos converte en escravos de nós mesmos, en vidas baleiras enleadas nunha competencia permanente polo liderado e a produtividade. O filósofo surcoreano Byung-Chul Han, penso que se lerá así, afundou nestes e outros males cos que o neocapitalismo fire de morte a nosa sociedade e nos vira en autómatas, pola progresiva extinción do outro e a proliferación do semellante. Todo isto nun ensaio de apocalipse, con pandemias, guerras, aniquilación dos ecosistemas e baixo a ameaza dunha intelixencia artificial cuyo alcance descoñecemos. A pesar deste contexto de asfixia, Han, o filósofo, ofrécenos a esperanza fronte ao medo, pero a marxe o optimismo. Un optimista non arrisca, porque imagina que xa ten todo o que desexa, pero a esperanza exixe vontade e sacrificio para quen a busca e a procura de solucións diverxentes se o que queremos é erosionar a devastación moral dun futuro incerto. Como Leonard Cohen, en Córgomo, aquí, en Corgomo Arte, tamén cremos que hai unha greta en todo, por onde entra a luz. A arte é a nosa ferramenta para fender a escuridade que nos cingue, o estímulo que precisamos para espreguizarnos e poñer o foco na cura e non na enfermidade. Este é o texto de Silvia Fiallega. Os artistas participantes xa leos ou xa? Sí. Ou queres dicir tú algo deles? Non, bueno, non vou dicir nada. Xavier Arias Castro, que estará por aquí, está ali. Roberto Álvarez, non sei se chegou, creo que ainda non. Noé Blanco tampouco o vexo. Arturo Ceide tampouco. Manuel Conde, onde está o Manolo? Desaparecido. O artista da casa. Eu artificiei aquí un pouco, este é o irmán José. Elías González Araujo, ben. Mauro Leivas tampouco non coñezo, non sei se está por aquí. Eu sou un Vitorino Núñez, Corino. E as obras están naquela pequena sala que está no Gamiño e aquí está. Os horarios son sábados e domingos de 10 a 22 e dura isto hasta de hoxe hasta o día 5 de xaneiro. O sea que, se alguén conocéis e quere visitar, os fines de semana, nos viven aquí, podese visitar. E agora, se o José tal, ou se queres mirar as obras, e despois hai un pequeno pincho aquí, se queres acompañamos hasta aquela sala, e aquí os dos artistas que estamos podemos preguntar, estamos tres. Claro. Si, vindes por aquí...